Rocío, temos aquí toda unha batalla campal de froitas, Neste caso temos dous bandos. Por un lado temos as mazás e por outro as peras. E temos bastantes variedades. De feito, podíamos dicir que este tipo de froitos son dos que máis variedade teñen no mercado, non? Pois si, son das máis consumidas. Das máis consumidas. Ao longo do ano. Correcto. Pois vamos falar un pouquiño das 6 que temos de mazá e 3 de pera. Por aquí, polas mazás, temos esta é... A Canci. A Canci. Temos a do país, a do nosa. país, a que máis se ve polas aldeas tamén. Exactamente. Por aquí. Esta é a sangre de toro. Perfecto. Esta é A Golden, máis clásica. a clásica, non? Por aquí outra que parece feoca, pero... Sí, chamanlle roña. Chamanlle É roña? unha Golden roña, pero en outras zonas chamanlle delicios. Ah, por algo será Pero logo. despois comen. E por aquí? A ver, a Gran Smith. Correcto. Xa temos aí o bando das mazás ben definido. Por lado das peras, que temos? Pois temos a pera conferencia, a máis correcto. clásica, a vermella, Polo que sexa, e aquí temos a limonera. a limonera. Moi ben, as peras, a verdad, que se entenden bastante ben, xa solo con velas. Entón, temos aquí estes froitos, decimos que son dos máis consumidos. Ahora vamos a ver por variedades, que cousas podemos destacar delas. Estamos falando da roña, que noutros lugares se chama delicios, porque, aínda que pode ser fea, eso non quita que sexa que estea mala, está rica, non? Este, como di o refrán, o da guapa o desea fea, non? Ajá, Pois aquí correcto. temos... Pois esta é a prova, non? Esta é a máis rica. Despois temos, por exemplo, a verde, que é un puelín ácida, pois nos aporta moitísimo nas ensaladas. É bo complemento para as ensaladas, Pois non? sí. Igual non tanto para comela, que tamén, para que lle guste, non? Pero Exactamente. A sangre de toro, que ademais é moi típico pola zona da Estrada, Forcarei, de aí sácase moita sidra, faise a sidra, Ajá, o sea, a galega ten zumo. Correcto. E despois temos a Golden, que é a típica, A típica. e a do país que decías que era carnosa, que era así... É carnosa, ten moito sabor, ten esos sabores antigos, sabes, da infancia. Perfecto, de coller unha maza en un árbol calquera... É pequeniña, pellouca, Así, pero é a máis rica. É a nosa, non? E por aquí entón as peras que lle podemos sacar así de cualidades. Temos a conferencia, que é máis habitual, ten zumo bastante, fresquiña. Correcto. A limonera é moito máis zumo, auga, Correcto. máis brandiña por hora de comer. Perfecto. E a vermella máis carnosa. Tírame dicir, quizás un poquinho máis como a nosa mazán do país. Podemos comparala con esa, non? Sí, perfectamente. E xa, para falar de dos froitos unha vez que pasa a temporada, como podemos conservalos para disfrutalos todo o ano? Pois a mellor forma é facer unha marmelada. Tamén, non? Incluso de maza sola, de pera sola, pois o misturando. Marmelada, compota, non? Compota, despois podémolas incluso pois salteando un poquinho de manteiga, e conxelamos así en gajos e nos dá para facer despois biscoitos no inverno. Ah, vale, perfecto. E cal é a que máis che gusta a ti? A ver. Eu quedamos coa do país. Tú que do país? Eu quedo coa país. Pois veña, próbate unha do país, eu igual vou coller unha roña. A roña, exactamente. eu son da roña tamén. No, é certo que tamén eu son de coller no súper o que peor máis pinta feo, ten. verdad? Sí, Exactamente, pero porque é o que di, mellor sabe. nos tomates, nas mazás, en todo, porque é o que mellor sabe. Así que vamos facer un chinchín. Chin, chin. Boa E vamos proveito. disfrutar destes froitos aquí que temos na horta, no país, que son maravillosos. Exactamente. Veña, saúde.